O noso colexio está en Tui, na rúa Coengo Baliño. En frente do noso colexio atópase o pabillón polideportivo de Tui. Cerquiña do cole está o Parque do Penedo, o Río Miño, a Catedral de Santa María de Tui ou os Xardíns de Troncoso. Tui está formado por 12 parroquias: Pesegueiro, Malvas, Areas, Randufe, Pazos de Reis, Tui, Rebordáns, Riba de Louro, Guillarei, Paramos, Valdráns e Caldelas. Actualmente, en todo o concello de Tui, viven 16.700 persoas. Para organizar os servizos que Tui ofrece a todos os seus habitantes, está o concello. No concello están traballando persoas para que isto sexa posible. Cada 4 anos, os cidadáns elixen democráticamente o alcalde que gobernará Tui durante ese período. O 28 de abril do 2019, Enrique Cabaleiro saíu elixido como alcalde de Tui. O alcalde e o seu equipo traballan para poder ofrecer a todos os tudenses uns bons servizos. Servizos sanitarios, un centro de saúde ao alcance de todos, servizos de seguridade con policía e xulgados que nos axudan a todos a manter a orde. Servizos educativos con colexios, institutos, escola de música ou escola de idiomas. Servizos culturais e de deporte, ofrecendo teatro, festas e diferentes escolas de deporte. Servizos de medio ambiente, deseñando programas de reciclaxe e de sostenibilidade para mellorar o coidado do noso planeta. Servizos de obras e limpeza para manter actualizada e limpa a nosa cidade e as nosas parroquias. Na clase de segundo temos unha invitación moi especial. O mércores de novembro estamos invitados a unha visita á casa do concello de Tui. Ás 10 da mañá recibiranos o alcalde no salón de plenos e os nosos guías serán Sonsoles, Miguel e Diego. Todas elas persoas que traballan no concello. Pois agora toca preparar a saída e aprender moitas cousas do noso concello.